Ola, son Marco Coats, benvidos a miña canle. Con este calor abafante que non se dá andado baixo o sol, o mellor que podemos facer é uns estiramientos nun sitio fresco para soltar a calor acumulada e adquirir resistencia á mesma coa frescura do lugar. Por exemplo, aquí nesta habitación o chan está fresquiño e dá gusto esvarar os pés sobre el. Deixamos que esvaren abrindo as pernas para notar o fresco como nos calma o sofoco da calor extrema que neste mes de xulio está batindo récords. Así, moi amodiño, vamos calmando esa calor que ten parece que presa por quentarnos e logo cando chegue setembro igual pasamos frío. E se non damos estirado máis, apoiamos as mãos e con as mãos apoiadas seguro que podedes abrir un pouco máis as pernas e notar esa tensión nos abductores que coa calor ten menos perigo porque hai máis flexibilidade, é máis flexible coa calor tendos e as pernas non se resienten tanto ao estiralas, poden estar máis tempo estirando que un día frío quedaríamos tiesos. Así, pois unhos segundos, 3, 4, 5, os que podamos, e recuperamos a postura un pouco e nos tiramos así como se nos dera un vaído hacia detrás. Aí vai, uei! Levantamos as pernas para notar o fresco nos pés, abaneamos un pouco con eles, 1, 2, 3, así abaneamos un par de veces e xa podemos apoiar as costas no chan e levar as mãos aos pés, así estiramos ben os gemelos e tonificamos as pernas para que poidan camiñar con velocidade, evitar os golpes de calor. Tamén, se nos abaneamos para os lados, notamos a frescura polo costado do tronco, polos costados do tronco. Dá moito gusto así tirarse no chan fresquiño e ponemos a cadeira forte para aguantar moitos kilómetros de chegar ao río, á praia, a un lugar fresquiño. Oiga! Bueno, con este par de ejercicios penso que xa estamos listos para enfrentarnos ao verán que bueno, tamén está vindo moi forte de pronto, pero non sei se aguantará moito esta calor que logo pode que abotemos de menos cando pase. Así que aproveitar estes días que xa dixeron no tempo que van ir aos menos as temperaturas. Un saúdo e vémonos no seguinte vídeo.